Hoxe imos falar dun libro titulado Obra poética de Isaac Díaz Pardo, a mensaxe entre as sombras. E, de Isaac Díaz Pardo pouco podemos decir que non, que non coñezamos, non? É un, unha das figuras máis salientables e recoñecidas da, Galeza, da, da Galicia do século XX. Foi intelectual, foi empresario, ceramista, pintor... Pero hai unha faceta del que quizá é algo máis descoñecida, que é precisamente a de poeta. E, por culpa da censura, moita da súa obra foi publicada fora en Buenos Aires e o coidado de Lois Eoane. Pero a súa poesía está desperdigada en distintas revistas, en follas soltas, en libros, en folletos, e o que fixo neste caso eh, Esperanza Mariño, que a, a cargo de quen está esta edición, o estudo crítico, as notas e as fotografías, pois foi a unala toda neste libriño, titulado A mensaxe entre as sombras. Aquí aparecen pois, poemas da revista Turuxo, poemas que van inseridos dentro da súa dramatúrxia, a poesía antifranquista en Galicia hoi, cartéis de cegos... Bueno, un pouco esa, esa recollida de, de, de poemas que andaban espallados e que quizáis era unha das cousas que nos faltaba por, por unir dentro da obra de Isaac Díaz Pardo.